O Concello de Rianxo avanza nas súas obras. Nestes momentos estánse executando varias para mellorar os servizos para os veciños, entre elas cambios de cuberta, saneamento ou asfaltados. O verán retarda algúns trámites polas vacacións do persoal administrativo e funcionario, pero as accións non se paralizan. O mesmo pasa nos concellos nos que o período estival non cesa a actividade. No caso de Rianxo, estánse a executar diferentes obras para mellorar instalacións e servizos para os veciños. Son aquí mesmo o cambio de cuberta do pabillón José Manuel Abuín, que, bueno, prevese que alrededor da primeira quincena de setembro xa están as obras rematadas, que atinxen fundamentalmente pois, a iso, non, o cambio de cuberta por problemas que tiña o edificio de filtracións e demais. Tamén empezaron a semana pasada as obras para o cambio da cuberta, neste caso do pabillón que está anexo ao Colexio Xosé María Bresa-Jade de Tarajoña, unha instalación que se emprega únicamente polos alumnos do colexio, que tamén tiña problemas importantes de illamento e de filtracións. Polo que se busca resolvelos antes do comezo do novo curso escolar. Hai 15 días tamén se deu comezo a outra obra en Quintán, Seixorna, para dotalos de saneamento e abastecemento. Son unhas obras que van alargarse aínda durante uns meses, ademais, bueno, pola envergadura das mismas, tamén pola complexidade da zona, non? Porque trátase dunha zona con moita pedra, ademais con viales moi estreitos e demais, entón, bueno, vai ser unha obra que aínda nos teña ocupados durante uns meses. Este mesmo luns, pola tarde, na Casa da República de Isorna, fixemos unha xuntanza cos veciños para un pouco explicarlles de que iba, bueno, en que consistía o proxecto, que tamén nos fixeran as consultas que nos quixeran facer. Proxecto que se atopa agora mesmo nunha fase inicial, mentres que outros están dando pasos para que os traballos poidan comezar o antes posible. Están a piques de adxudicarse tamén, están na fase previa, pero será cuestión desta semana ou a que ven, tamén a adxudicación da obra para dotar de saneamento a aldea de Pousada, no Araño, e varios asfaltados, un deles entre Rial e Meiquís, na parroquia de Leiro, e outro entre a Burata e Fachán, na parroquia de Tarajoña. Nestes casos son únicamente renovación do firme e saneamento de cunetas, en uns tramos, bueno, non demasiado extensos, pero en todo caso entramos que son moi necesarios porque o estado do firme actual é verdadeiramente malo, non? Entón, bueno, son así un pouco as actuacións que están encima da mesa e que nos terán ocupados as próximas semanas. Bustelo apunta que as obras xa iniciadas avanzan a bo ritmo e agarda que se finalicen no tempo agardado.